Unha persoa que, alá por donde vai, a banda para el é un estandarte. É algo que lle dá nombre ao noso povo.
Isto para mí é un orgullo ter unha banda de música en Sarceda como temos. Isto dá alegría só veros aí estudiando música. Isto é unha cultura grande para Sarceda. Gracias.